A Xunta investirá 800.000 euros na mellora de infraestruturas nos portos de Muros e Esteiro. Reconstruirase parte do peirao da dársena interior de Muros e a totalidade da rampa de Esteiro. A Consellería do Mar investirá máis de 800.000 euros en dúas grandes intervencións no Concello de Muros. A primeira será a reconstrución de 18 metros do peirao na dársena interior muradana cun orzamento de 361.000 euros. Unha intervención que xa está licitada e agardando o momento para comezar. A outra será en Esteiro, mellorándose o acceso e o uso da rampa portuaria, lugar onde abundan os accidentes polo deteriorado estado da zona. O proxecto conta cun orzamento de 215.000 euros e espérase que nos vindeiros días se dea luz verde á súa licitación. Por unha parte, facer unhas obras de remodelación en este porto interior de Muros, un total de 360.000 euros que se van a invertir en esta actuación, obra que xa está licitada e que pensemos, unha vez que esteña xa adjudicada, que se poida realizar xa en este próximo ano. O plazo máximo de execución son 6 meses. Tamén en Esteiro vamos facer outra actuación, a rampla en este caso tamén para o sector da cofradía, unha inversión de 160.000 euros tamén, outro proxecto que non está licitado, pero vai ser licitar en próximos días e tamén que pensamos ejecutar en próximos anos. Unhas intervencións demandadas dende hai anos polo Concello e que por fin verán a luz. Estamos falando de dúas obras moi necesarias. A rampa de Esteiro leva décadas de demanda, polo que benvida sexa por fin, xa que era unha reclamación moi importante por parte de distintos sectores relacionados co entorno do mar, e así como as melloras para a integridade deste peirao no que estamos agora mesmo, que resulta tamén tan importante. Pola nosa parte, quédanos pedirlle á Consellería do Mar que teñan a maior das dilixencias e cuidado na hora de levar adiante estas actuacións. Dende a Confraría de Muros agradecen de igual maneira estas obras, que esperan poder frear os incidentes derivados do seu mal estado actual. Agradecerlle á Consellería, por suposto, e a Puertos, todo o que se faga no Concello todo é bo, e máis por o sector do mar, o da rampla de Esteiro, como ben viñamos dicindo, é algo que levamos moitos anos dicindo, porque o necesitamos. Moitas veces houve caídas ali cando se descarga o marisco, é algo que vimos demandando desde hai tempo. Entonces, esperemos que esta vez sea de verdad. Nesto xa sabemos que o mantenimiento, como o que está pasando aquí, pois hai cousas que se van deixando, que é o que pasa moitas veces, e depois pasan cousas por non ter o mantenimiento a tempo. Así que, máis que nada, darlle as gracias, que non se olviden de nós, que non fagan todo por Galicia e Muros que queda parte. Ademais, haberá outra partida de 233.000 euros na mellora de luminarias do lugar para permitir un aforro enerxético aproximado do 60%. A facer uns cambios, esperemos que seña xa ahora empezada a primavera, no mes de abril, na iluminación do Porto de Muros. Tamén unha actuación de máis de 200.000, cerca de 800.000 euros son os que estamos a invertir e se van a invertir e executar este ano aquí en Muros, no Concello de Muros. Creemos que é importante actuar en todos os nosos portos, a nosa forza de Galicia está na súa zona costeira, sin dúda ninguna, e temos que poñernos a facer o posible para que os nosos portos señan os máis competitivos.